axenda urbana e, por tanto, presiden eu a Xunta de Goberno que se pode destacar que van, como sempre, pois iso, 25, 30 asuntos no orden do día, cual é relevante no sentido de que se están despachando cousas, facendo contratos ou axudicando obras, concédese subvencións a concellos de Baiona, Cañiza, Gondomar, O Porriño, Redondela, no plan concellos deste ano. Tramítase unha subvención do IDAE por importe de 390.000 euros para a eficiencia enerxética que van aos concellos de Cangas, A Cañiza, Portas, Redondela, Tomiño e Vilaboa. Así que pode ter interese informativo, pois apróbase a solicitud de axuda para a elaboración do Plan de Acción Local da Axenda Urbana Española e a memoria para solicitala. Sabedes, nos asuntos da Axenda Urbana, non tanto na ONU como na OCDE, como na Unión Europea, como no Estado español, pois está absolutamente unha liña prioritaria de traballo. Pois vamos a intentar conseguir axudas por esa vía. Contrátase unha millora de firme nunha estrada provincial en Dozón duns 5 kilómetros, que son creo que son 300. Son 370.000 euros, por importe de licitación. Ben, a Xunta de Goberno, pero máis ou menos o que máis relevante está dito. Eu quería comentar un par de cousas sobre o museo. Como viste despois, leva un tempo no que en relación ás infraestructuras do museo e as obras, parece, non? Un certo apagón informativo. Non é para nada que non estou traballando, todo o contrario, estouse traballando moi intensamente. Entonces, hai dous feitos relevantes, un instrumental que pode parecer menor, pero que ten a súa importancia, que alugouse unha nave, un lugar chama de Ponterrías, na estrada de Ponte Caldelas, para sacar todo o que había nos edificios antigos, os edificios centrais do museo, o Castro Monteagudo e o García Flórez, que é material que estaban por estanterías, expositores, etc., pero que non había sitio onde colocalos. Entón, ahora temos a nave, que, por certo, anda, creo que non chega aos 1.000 euros ao mes, o alugueiro, o sea, que é algo perfectamente asumible, e que xa se está levando desde a semana pasada material para ali, para seguir limpando, e tamén material dese tipo. O sea, nesa nave non vai haber material expositivo, non vai haber material de labor, pero sí de valor, pero sí vai haber material do que ocupa espacio, que é necesario, pero que non ten valor e que, polo tanto, se fai. En segundo lugar, con respecto aos edificios centrais, pois vais a solicitar axudas dos fondos europeos, a ver cando saia a convocatoria, que en principio que salía antes do 30, no mes de setembro, pero ainda non... Estas informacións que circulan, pero ainda non saeu, que sepamos, non sei se hoxe no boletín, no BOE. Vamos a intentar simplemente por o mellor financiamento da Diputación, se non vais a facer igual, non vais a facer, pero obviamente se conseguimos que
que haxa fondos europeos, pois podemos acometer outras obras, non é que non vaya a haber, non é que non vaya, vamos a facerse, senón, pois pódese facer máis, e en relación ao, digamos, o timing, ao ritmo, pois prácticamente está rematado o proxecto, queda só o cálculo de estruturas e de instalacións, agardemos telo, pois, en fin, completamente listo en novembro, máis ou menos, e se todo pudera ir según o ritmo previsto, pois intentar dentro deste ano, senón a principio de que ven, pois abrir a licitación das obras. É o horizonte que estamos traballando, non é, hai que mover moitos atrancos administrativos, non moitas dificultades, é un proxecto moi complexo, moi complexo, como sabedes, pois hai toda unha serie de actuacións relacionadas, a modificación do PEPRIC, autorizacións de patrimonio, etc. E hai que ir coordinando todo, máis ou menos que se está logrando, a pesar de algunhas incidencias, unha persoa que estaba contratada para traballar, pois consigueu traballo no outro lado, non? A cuestión, entón hubo que sustituíla, a pesar de incidencias lóxicas e normais, pois o ritmo máis ou menos o horizonte ese que fixámolo pois a altura de abril, maio, nin o anunciamos, porque, bueno, tíamos que vir como iba recorrendo, pois en estes momentos, salvo contratempo, todo está suficientemente avanzado, en principio, todo en sitio, para que poidamos cumplir esa previsión e que este ano pois se poida, co cual, digamos, que se abra a licitación este ano, final deste ano, principio de que ven, pois estamos falando de que mediados do ano que ven debían empezar as obras. Co respecto, xa me adianto, co respecto ao orzamento, pois estamos intentando que sexa o menor posible, pero vai seguir xa o proxecto que había do ano 2013, non? De arquitectos iba a 5 millóns, este que é un pouco máis ambicioso, pois vai seguir de entrada, despois a licitación a ver o que di, non? A baixada, despois vai seguir seguramente un pouco máis, alrededor dos 6. A rehabilitar os 2 edificios, conectalos, esas cousas, que sería a primeira fase, non? Despois o outro, que digamos, conectar o edificio central co Fernández López, pois queda para outra fase, porque tamén é o único edificio que non está, que quedaría sin rehabilitar, xa ten pois 50 e pico anos, desde os anos 60, finales 60, principios 70, bueno, pois xa empeza, non? Como toda a mazán, toda a mazá desde a ferrería, non? Hasta aí, todos os edificios están feitos hai 15 anos, 20, non? Están novos. Estes dous máis antigos vanse rehabilitar agora, non? O edificio Castelao, pois está, como está, as ruínas, non? As ruínas de San Domingos, pois, bueno, estás actuando continuamente, tuvo unha actuación bastante gorda, non? De consolidación e demais, hai pouco tempo, pois quedaría ese edificio que ainda está en funcionamento, terá que aguantar, bueno, pois hasta que se poida acometer esa segunda fase, que obviamente está condicionado a que logremos os fondos europeus, non? E o destino de Santa Clara. Pero, bueno, con todas estas cousas avanzamos, está todo en previsión, e, bueno, son cousas, digamos, dunha envergadura enorme, dunha trascendencia enorme e dunha complexidade tamén bastante elevada, que bueno, estamos avanzando, creo que a moi bo ritmo cara o obxectivo final, que é volver a poñer en uso eses edificios. Exactamente, que se vai a facer nos dos edificios rehabilitados, pero sí. Cal é a idea do proxecto que se quede? Rehabilitalos, dotalos de accesibilidad, conectalos. Non, o que poña patrimonio. En principio, básicamente, simplificando, a actuación é quitarlle todos os engadidos, pegotes, etcétera, dos anos, bueno, sucesivos, non? De los anos 20 hasta os anos 80, que foi tendo algúns moi desafortunados, profundamente desafortunados, por tanto, recuperar o original. O original tampouco é porque igual se fixo no 18, despois tuvo modificación no 19, pero, bueno, o máis antigo, o máis coherente, o máis
o máis sólido e destinar unha parte digamos, a parte didáctica. Estamos carentes de aulas e de, bueno, tanto audiovisuais e demais para os colexios, para a xente que queira un deles, o de abaixo, e o primixenio, pois, dedicalo a espacio expositivo, pero dunha maneira moi a idea en estes momentos, a idea de facer exposicións moi selectas, o sea, moi do tipo e tal, igual non moi seleccionadas, porque o espacio o que é? O espacio o que é? Vas a aproveitar entre dous edificios en total, de edificabilidade total, pois debe andar uns 1.800 metros, pero aproveitar, o sea, o que é útil non se chega nin a 1.000 entre os dous. Entre muros, murazos, tal, non se chega nin a 1.000, se quita o espacio de circulación e demais menos. Entonces, vamos, esa é a idea, non? Pero, bueno, no seu momento, xa digo, dentro de un mes e medio, pois presentarase o proxecto xa con todos os detalles, porque non ten sentido presentar o detalle a horas e despois Patrimonio di, no, cámbiame isto. De feito, xa hubo pintados uns cuantos, máis que uns cuantos, pero eso non ten moito sentido, non? O sea, iso é o traballo que hai que facer, pero non creo que tiña, vamos, sería marear aos cidadáns, miren un día que vai ser isto, cando se sabe que vai ser un, non van ser 5 distintos e están pintados máis de 5, de 7, de 15, máis en contacto con Patrimonio no seu momento. Non, iso non se pode facer, isto tal, cousas xa máis técnicas, pois, hai que pedir un ascensor, non? O problema é a accesibilidade, o que encarece todo, ademais, é a accesibilidade, ademais, non? É a xestión, non? Porque non haxa, para que teña un punto único de entrada. Entón, pois, detalles, por exemplo, que os podo contar, que non os sei todos. Por dicir, non, que se encaixamos aquí un ascensor, non? Pero claro, encaixar un ascensor supón pois quitarlle 10 centímetros, encaixalo 10 centímetros no muro, non. O muro mellor non me toques. Entón, hai que cambiar todo, xa o ascensor non colle, hai que levar o ascensor para outro lado. Entón, a reordenar todo, a reorganizar todo. Desos houbo, claro, pois, imaginade, xa é moitísimo traballo feito, moitísimo, xa é moitísimo. Que iso leva tempo e, aparte, acertar. Creo que está xa suficientemente avanzado como para dicir que encaixou todo e que vai, pero cando este se nos presenta. Un queda para o expositor, un queda para o ubicar. Sí. O objetivo que Santa Clara quede para... A ver, non, claro, o objetivo que Santa Clara quede para... Vamos a ver, Santa Clara está, como sabedes, están facendo os trámites, os trámites que son van bastante rápido, a nós gustaríamos que fuera moito máis rápido, evidentemente, pero van ao ritmo que, bueno, creo que bastante rápido, bastante, pero gustaríamos que fuera máis, pero bueno. Claro, como non está aínda, digamos, non temos a chave, falta decirlo en plata, non temos a chave, pois non podemos entrar a facer as catas arqueolóxicas e as catas de paramentos, as catas arquehistóricas, non? Para saber que é o que sucedeu aí, non? É que, claro, poñerse, como chaman os técnicos veteranos, chaman de arquitectura recreativa, ou enxeñería recreativa, según toque, non? Dicir, bueno, pinto aquí, ai que bonito, non sei que, sí, pero depois topaste con que ese muro, non, ese muro aí non parece, sí, está enfoscado, resulta que era o muro original, eso non se toca. O original, se cada do século XIV, o que sea, eso non se toca, ala. Todos os... Entonces, a ver, a previsión é que, en principio, seguramente con certas limitacións, é un bo espacio para o museo, pero non está claro que vai a ser. Non está claro. Entendes? Porque, a ver se me din a miña opinión, creo que sí, con dificultades, buscando solucións moi imaginativas. Pero hasta que este todo iso, eu non me atrevo a decir seguro que sí. Non me atrevo a decirlo. Entonces, sería crear unha expectativa de máis. Estamos traballando que hipótesis, se queredes, simplificando, estamos traballando que hipótesis de que sí, pero é unha hipótese. Porque, claro, se nos topamos con que
non con que aquelo, porque aquelo está profundamente cambiado, profundamente. Algúnas cousas sabes de que época son, por exemplo, dos 70, máis ou menos 72, o sea, hai 50 anos, moi desafortunadas, terriblemente desafortunadas as actuacións, pero hai outras que non sabemos. Por exemplo, o claustro desapareceu. Non hai convento das clarisas nin dos franciscanos que non tiña un claustro. Se viñan sempre co plano debaixo do brazo, cando se instalaban en un sitio, sempre era o mismo. Bueno, aí houve un claustro. Que pasou con ele? Non sabemos. Non sabemos. Aí hai unha nave que, hai unha nave, non? Hai tres, se vedes en Google Maps, ou que sea, hai unha que evidentemente é posterior e a saber con que arrasou cando se fixo. Iso non o sabemos. Entón, hasta que sepamos todo eso, porque se cadra así a vista, dir, isto é o antigo, isto non é antigo, podemos facer, chegaste todo ao revés. Todo ao revés, porque igual, hai unha nave, por exemplo, que parece que é doble, o sea, que igual unha parte antigua, unha parte moderna. Entonces, hasta que o sepamos, e hai que escavar a ver se está a cementación, se outra construcción, se outra. Ese sería casi o menor problema, non? Pero hai que sabelo, porque se cadra o coherente é reconstruir eso, con técnicas modernas. Todo iso está todo aberto. Vale, entonces, sí, repito, sí, é funcional e viável, que eu, repito, agardo que sí, pero non me atrevo a decir seguro que sí, que quede claro. Pois que iría do museo? Mira, o Museo de Pontevedra se quixera ter exposto o 25% de todos os fondos que ten, non digo máis, 25%, non lle chegaría a Santa Clara en 3 Santa Claras, máis. O sea que hai o que se queira, non? Hai que ver como temos o da arqueoloxía. Digo da arqueoloxía que é máis visible, non as que están pendentes de estudar, que si restos pétreos dun castro, non sei que están pendentes de estudar, que, bueno, pois como ten interés por estudosos, digamos, para os para a xente, incluso que está nese ámbito, pois non ten maior interés, pero solo miliarios, non sei, que temos restos arqueolóxicos por cantidad de sitios por aí que non temos onde meterlos. No Concello de Pontevedra, no Concello de Cangas, no Concello de Lalín, en varios concellos, en naves dos arqueólogos que fixeron a excavación, temos cantidad que temos que coller. Porque sabedes que por a lei de patrimonio de Galicia, o Museo de Pontevedra ten que recoller todo da provincia, quitando o Concello de Vigo, que vai ao Quiñones de León, o Museo de Pontevedra ten que recoller todos os restos arqueolóxicos de todos os concellos da provincia de Pontevedra. Bueno, que temos o que se queira. Evidentemente, todos os museos están na mesma situación, que non é dicir, bueno, que o Pontevedra está asfixiado. Non, porque é que dicir tal. Pero hai demanda, que sei. Entón, si Santa Clara ao final pois vai para o museo, agardo que sí, pois deberíase resolver o problema de espazo. En fin, sempre que os museos sempre andan escasos, pero para bastantes anos. Temos, por exemplo, unha situación que non é óptima, porque cando se fixo o edificio Castelao había tal programa de necesidades, había tantas cousas que meter ali, que ao final, a última hora, e sin estar no proxecto, e ben que se nota porque é bastante disfuncional, metes un salón de atos. A parte do salón de atos, no proxecto original, iba a ser para aumentar os talleres que había ali abaixo, eran talleres. Temos problemas de espacio cos talleres e temos problemas de salón de atos. Claro, por exemplo, a iglesia, o que é a iglesia de Santa Clara é un salón de atos magnífico, moito máis nobre, moito mellor, de sonoridade e de todo. Claro, pois resolvíamos un problema e ganamos espacio aí para outras cousas, non? O sea que, Alfonso, non sei, che contestei a pregunta. Está todo mal. Está pendente diso. Claro, non é que eu diría, a min gustaría meter esa incertidumbre xa pechada. Repito, creo que sí. Repito. O que se está por falar, imagínate que non reúne as condicións necesarias. Aí o museo xa tería un problema. Claro. Teríamos que retomar a cadra a nave de arqueoloxía de Valdecorvos, teríamos que tal. Pero, bueno, en principio, salvo sorpresa, que non sabemos, a saber, en principio, a idea é que sí, estamos traballando nesa dirección.
xa se fixeron consultas con patrimonio, xa estamos traballando nesa dirección, sempre, claro, co condicionante que non se pode superar de que a parte, digamos, parte do xardín ou todo o xardín teña uso público. Non que sea unha zona verde aberta, seguramente, pero que teña uso público. Eso que se gane para o uso da cidade. Outro día foi a pleno o cuestión do orçamento para ter eso da xequera de agua. Como está o proxecto? Pois eu creo que o proxecto claro, primeiro é construir alá, non? Eu creo que o proxecto alá, se non está para pedir licencia, debe andar cerca, debe andar cerca. Sí. Eu creo que se non está, pero bueno, non levo, eu só levo arquitectura, non levo directamente, pero vamos, creo que se non está, debe andar cerca. Eu faço, bueno, sei que non ten interés informativo, pero non me resisto a facer a mesma reflexión que fago cantidad de veces. Sacar as cousas adiante, os trámites necesarios para sacar algo adiante. Hoxe, ou hai 5 anos, non ten nada que ver co que era hai 20 anos. Nada, absolutamente nada. Nada. Daquela dicías, bueno, vamos a facer esta obra, fai o proxecto, non sei que, encarga a licitación, aos 8 meses estamos facendo a obra. Iso xe é radicalmente imposible. Radicalmente imposible. Iso é, eu acordo unhas primeiras reunións do Comité de Fondos Europeos que fun en Madrid, e ve un señor da Unión Europea, un secretario da Comisión, e advirteu-nos, dixe, mire, é que non dá tempo a facer, mire, faga o favor, mire, calquer proxecto normal ten que ter 3 veces máis tempo de execución inmaterial, o sea, todos os trámites para chegar a xudicala, do que leva a execución material. 3-4 veces. E se é complexo, 5 ou 6 veces. Ou máis. Entón saltaron, acordo de salida do Comité de Extremadura, da Comunidade Autónoma de Extremadura, da Xunta de Galicia, non sei que, pero é imposible, eso será apostado, dixo. Iso vai ser para todas as administracións. Váyase facendo idea. Non fixemos caso ningún. Ningún, digo, este anda lá por Europa, non? Cabeza cante, sí. Empezaron a traducir lei de contratos, proxectos, non sei que, traca, e hoxe é así. É así. Non ten nada que ver, nada. Mismo este proxecto do museo, hai 20 anos, bueno, faz o proxecto, falas con patrimonio, non sei que, negocios, traca, pa diante, ala, pois en vez de 8 meses, pois un ano. Deso nada, e chega a supervisión do proxecto, non estaba encalculado non sei que, non está non sei que, non sei que, a normativa non sei que, non é que este mal, non está xustificado que cumpla ben esta normativa, ala, a retocar, a refacer. É así, e por iso digo, gustaría ir máis rápido, pero está indo rápido para as condicións que hai agora, está indo rápido, mas, bueno, temos que ver, por exemplo, hoxe, a noticia que sale hoxe, non sei se verá o diario, non? Bueno, ao final van ter que facelo isto do paseo marín. Meses, moitos máis meses na incidencia que se para a obra, non se para a obra, co que leva esa incidencia só, non contratala de novo, non, só esa incidencia. Pois sí, pero as leis non as facemos nós. As leis non as facemos nós. A máis áxil sigue sendo a administración local. Máis áxil sigue sendo. Pois poño iso porque, pero podía poñer en Montecelo cando tempo hai que, desde que empezaron con Montecelo. Empezaron as obras agora. E foron a fume de carozo. Acórdome que o conselleiro, que veu un día aí, unha conversación que tuvemos, dixo que nunca fora pública, dixo, se facemos en Montecelo, vos estades dispostos a, primeiro, apoiados, sempre apoiamos, e segundo, estades dispostos a manter a colaboración do Concello? Pois sí. Dixo, bueno, contesto-vos en 15 días e tal. Falou ca dirección do centro, falou sei que, e tirou. Estamos falando do ano 2016, claro.
Ou, se non antes, a fume de carozo. Eso foi rapidito. É o Estado moito máis lento, ademais, o que pasa que fan normativa, ademais, é así. Por iso digo, está indo rápido, de cuidado, cando foi de Mollabao, non? Digo que, cando, non, os de Mollabao, non, que fa decir, estamos indo rapidísimo, esperade, o gallá sigamos así, non? Non, tuvemos todo, e agora de repente, unha alegación que non ten nada que ver co proxecto, que é outra cousa, pois, ala, 2 anos. A alegación esta de, non, de tal. Non tiene que ver con isto, claro que dicía de Mollabao, aquí non había do Concello que quería facer un parque e que logo non había papeles para justificar a claridade dos terreos dos que foran a matar, Sí. Bueno, sí, eso é porque, vamos a ver. Claro, tiña, pero o asunto é o seguinte, vamos a ver. O Malvar tiña inscrito no rexistro un cacho que houbo despois unha delimitación de costas e cometeu no dominio público marítimo terrestre. O sea, que estaba nunha situación... Vale. Se eu fora un privado, un de vos, eu quere comprar, di, bueno, mira, quitando isto, o resto vale o que pago. Sí, pois ala, compro e iso se aclarará. Non, sendo a administración, intentámoslo por activa e por pasiva. Por activa e por pasiva. Dicir, pero comprámoslo igual. Que máis dá? Se o precio que poñían é que... Vale, que máis dá? Total, iso de costas. Se é de Malvar, se van a xuicio, non é de costas, há que discutir, pero bueno, se van a xuicio. Se é de Malvar, xa o temos comprado. E se é de Costa, vai non ceder. Entón, que problema temos? Pois non. Non. Non, é igual de dixente con todo, É igual de dixente con todo. Sí, bueno, está perdido, xa se foi mirar precisamente unha das cousas que había era, ya está ali aquela construcción e tal, foise mirar nada. Está todo destrozado, absolutamente todo destrozado por dentro, e a construcción exterior é dun, vamos, de nada, o sea, que non vale, o sea, non vale. Non está perdendo nada, simplemente a estética, non está perdendo nada. Eso sí que se foi mirar, deixaron de mirar, abrir do sedente e demais, queda nada, están arrancados os marcos das portas. O sea, que se estuvera ben, diste, bueno, a construcción é frouxiña, as paredes exteriores son tal, pero bueno, está ben, vamos a aproveitar. Nada, non hai nada, absolutamente nada que aproveitar. Por aí non é o maior problema. Bueno, pois eso, xa...